eu teñolle moito aprecio a este home que teño aquí, porque conocémonos desde fai Desde nenos, casi. 25 anos ou así. Sí, máis. Máis, aínda máis, somos moi vellos. Xo- E teño que agradecerlle primeiro que viñera aquí e que me enseñara todos os lameiros e todas as palabras que se usan e todas os manexos e todos os prados. E sei que para ele é un esforzo vir aquí porque, bueno, non está acostumbrado, Non supoño, estamos a a estar isto, diante de claro. tanta xente, pero vamos a salir os dous desto. Primeiro vamos a ver un vídeo que eu teño que agradecer aquí a Juan Castro e a Julio, que desgraciadamente que foi o que realizou isto, pois O vídeo de Julio López. Descansa, sí, Julio, Julio López. que nos acompañou tamén nas Sí. redes, ¿no? Entón, bueno, o vídeo creo que é moi interesante e a veces non se oia o que fala, o que explica aquí Jesús, pero bueno, son 9 minutos me parece e creo que valen a pena pois oílo, non? Despois facemos a presentación, pero vamos ver este vídeo que a min gustoume moito. Sabes? Non se pode escutar máis o son. No, Porque está top. Eso é música de Julio. Sí, xa vin ao final. Tamén era músico. No. A ver, está Sí. Sí, bueno. Despois se explica a presentación. Podia desviar máis como o entorno de outra maneira, pero non... Mas a pena é que isto está precioso, pero só vai... Tal vez o que iba a dicir cando saliu, a foto da pista de que se ve...
Para que circule a auga, non? Para que rabe. Sí, para que circule, para que sale. Para que saia. Non ten que ser para atrás, non? No. Porque aquí o que está facendo é... Cuando quiere demasiado tampoco me interesa, porque las partidas mucho no es tan mortalidad. Es por eso lo hago más tarde. Porque si yo estaba votando por aquel en diciembre y no estuvo no. Eso es lo que quería. Me entraba igual. Quedaba mal. Ya que estuvo hasta que yo ya que dividir cosas, estuvo final. Precisamente porque non quería. Porque no quería que saliera. Entonces, por eso ahora, bueno, también aquí me ha dejado ir a regar por aquí. Ahora va a decirlo porque no usar los que ganaron. Es como que estamos de claridad en algo más o menos. Allí no me puedo aprender algo que se Comenzó por aquí ahora. yo puedo decir por aquí que ahí es verdad. No pasa una cosa. Porque, digamos, ahora está asimilado que está por la bueno, tampoco nos pasa Asia é eso. Aquí piso no, derecha y abajo. Aquí piso así. pero isto era Abajo. a Francia. O burato que se lle fai Es un bebeiro, aquí atrás. a Vareiro. Y este es un regato. Y ahora estas unas isas son os picadeiros. E non ves, ahora Picadeiro, si, os isas. e agora eu estou sacando máis para que en ela parece medio seco, que chegue máis agua ali. Ahora vai escapar o can. Claro. Mira, que pello. Ya no sé, hay que escarbar más. Aún va a quedar más agua, como Ah, eu terá que salir. hay que salir, o libro está por De que son topas o que coño? ese Julio. Ou a froga ou sal. O sabe, pode subir outras máis vezes despistas de Deus tamén, Non problema, se diverte, Hombre, per migliare aquí. non siga moito que te desfai o prato. E non siamo come salsa. Salsa. Si torna a non sabe fazer isso. Porque me fez muito coisa. E considero novo no meio, pero gustou-me fazer tradição desde sempre. Desde pues. Pero se isto para un neno pequeno debe ser. Y con mi papá y mi madre se gustó casi si no, dice, pues están aquí por eso. Pero que...
chafada estaba moi bonita. Mm. A que me enseñaste estaba toda enganchada. Sí, sí, sí. Gracias, gracias. No, sabe. Busca antes a presentación. Sí. Un PDF, ¿no? Un PDF. Sí. Desde dar arriba a presentación con Ahí. diapositiva. Bueno, vamos a facer unha pequena presentación, vai nos facer Jesús, da súa explotación primeiro e despois os vai explicar, porque no vídeo non se ve moi ben todo o que están dicindo, polo ruido de fondo, que tamén é de agradecer da auga, non? Bueno, Jesús, é gandeiro de Fonlor. Sí, son Jesús Ángel Lago Gancedo, vaia de gandeiro de Fonlor, desde xa fai varios anos, incorporeime no 96. Aquí. Mira, ti vai mirando de onde ves, ui, que non nos sale. Sí, vaya. Ui, Na siguiente. aquí, no, bueno, non nos salieron as fotos de... As outras fotos. fotos, sí. A ver se salimos con outro. É que eso iba mellor coa presentación de... En vez de en PDF, coa presentación de Sí, pero a veces... Nada de diapositivos será outro. Claro. Pero mellor pasar, cargala como PDF. Sí, xa non estaba agarrado. Pero aí está en PowerPoint. Aí non está ben, está en Está en PDF. Está en PDF. Ahora sí. Está Vale. pantalla completa en PDF. Vale, a ver, vou pasando eu así. De donde ves? Sí, bueno, son fillo de xa labrador e ganadero. A consecuencia de eles de jubilarse, pois foi cando me deixaron a min isto que estamos agora a seguir. Donde éramos varios, nos criaron a varios irmãos, e eu pois fui no que... Cantos armados son? Somos 10 irmãos. 10, sí. E eu son dos do medio, pois fui quedando porque me gustaba quedarme na casa e eles me apoiaron en todo o que puderon e sin se meter en nada, só cos meus proxectos e cos aquí de Víctor. E que sós te quedaches ti na casa? Sí, bueno. Pero con os irmãos, dunha vez que somos tanto, pois que nos xuntamos moitas veces e que me axudan e que vai todo moi
moi ligado á forma de ser e de salir ali na... E cando empezaste a explotación? Pois incorporeime no 96, con 12 vacas que tiña meu pai, pois xa fui subindo, que era para ter xa 19, e despois no 2001 surgiron dous ceses anticipados e un plan de mellora, e xa cheguei a ter 80 vacas, desde o 2001 ao 17. E onde despois do 17 ao actual, pois teño 92 nais, son 135 cabezas, e despois para vender, pois, no entorno de 70-75 xatos, criado na casa, mamando carnais. E que cando te incorporaches naqueles ceses que sacou a Consellería? Sí, sí. Que che decía a xente cando collías tanta... Hombre, dicíame que daquela que estaba tolo donde iba. Era de ter 12 vacas, pasar a 37, aquilo era o non vai máis, como suele dicir. A media, bueno, que sale é esa, 12. 12, 13, 14, 15. Claro, sí, sí. Samos e Tría Castela un pouco máis alta porque hai zonas de leite, pero sí, esa é a media. Sí, porque aquilo foi moi bon o tema dos ceses. Porque dicían, así que se dicindo que non foi unha boa arma, sí, foi unha boa arma porque quixemos traballar. Porque senón, de forma... non me serviría de nada que eu tuvera ilusión nin ganas de traballar se non hai base territorial, que é o que temos carencia aquí. Por non estar máis ordenada, máis, non sei, con algo de perspectiva porque traballa. Bueno, vamos a ver, base territorial hai. Sí, pero... Hoxe hai. O problema é o que dices tú. Claro, pero de que importa que haxa se non a podo chegar a ela? E desa maneira, pois, cheguei a ela. Donde dixeron que para que iban a acabar algunhas casas, si donde ibas con eso, si eso que tiña que traballar, e que... Pois o que vía que vai cerrar, pois, si cerra 5 anos antes que favoreza o que vai traballar. Jesús, como é o manexo, como é o pastoreo? Bueno, eu agora no inverno guardo prácticamente todo, con silo e erva seca, e despois durante o brao, pois as secas, levo aos prados máis lejanos e están ali todo o brao e todo o outono, primavera, brao e outono. Porque, claro, aquí o torno do tema para criar os xatos e cebalos teñen que estar máis concentrados, máis dentro, digamos. E como faz a comercialización? Como vendes? Pois vendía a carniceiros, agora pois estou vendendo a Estuda Suprema, a Gallega Suprema. E onde levais o ganado? Levámoslo a Becerreá agora. E antes vendías ás carnicerías? Sí, a carnicerías e despois a un tratante e levámonos desde a casa. Estás contento agora? Sí, agora estou contento porque, bueno, agora houve unha pequena suba da comercialización e, bueno... Eso levámonos a Becerreá. Porque agora a Ternera Gallega Suprema, pois, unha asociación que somos, varios, pois, concéntranse en Becerreá. É un mercado, non? Non é mercado, bueno, xuntámolos aí para cargalos e a través da cooperativa esta, pois, non cooperativa, é unha asociación. Pois eso, é que houve unha pequena subida que lle facía moita falta. Bueno, a subida foi algo máis que pequena. Sí, bueno, pero non foi só a carne, que todo subiu moito máis que a carne. Mira, e agora entrando, vimos no vídeo o que hoxe desgraciadamente tuvemos que adiantar a xornada, iba a ser en xunio, e entonces non vais a ver toda esa agua que é o bonito, e todo ese ruído e todos os regos, non o vais a ver, vais ver os regos, algúns regos con agua, pero non todos. Entonces, que son os lameiros? Que son os prados de rega? Porque ti les chamas prados de rega. Sí, bueno, son os que se regan con agua de río, donde dan 3 cortes sin necesidade de ningún abono, nada máis que o que é o da agua. Entón, reganse, prepáranse no mes de inverno, aí en noviembre, diciembre, e despois empezas a regar, xa en final de diciembre, enero,
E que che vou dicir? E máis ou menos que longitude teñen todos os regos que tes tú? Bueno, esos kilómetros. Sí, kilómetros. Hai kilómetros e medio solo dun banzao á punta do Prado. Así, un así colles outro, pois son outros. Hai kilómetros e kilómetros de presa, máis os regos. De regalos en diciembre, porque claro, en diciembre supónse que humedad que hai. Sí, pero digamos que é como unha conservación, que conserva que non filtre tanto frío na terra. Entonces está máis para producir. Se o mesmo ven no calor, eso sale con máis, porque non está congelada a terra. Explica, oíase así de fondo, mal se oía todas as palabras que se usan para o manexo, non? Sí. E que despois vamos a ver aí en unha foto, pero os aguadoiros, que son os aguadoiros? É de onde sale a auga da presa pro regato, pro Prado, digamos. Vamos velo aquí. Aí está o aguadeiro. O que sale da presa, hacia, digamos, rompe a Brancia e sale ao regato. Vale. E a Brancia, que se oía aí... A Brancia é a que limita a presa do regato, para que poder seguir conducindo máis agua para diante. Entendés? O sea, sería ese trozo de terra que hai. Que esa separación que hai... Como? No. É a murete de terra Sí. que divide a presa e o rego. A presa e o rego, que é o material do que hai aí, de terra, de pedra ou de todo. Non é rego, é presa é a máis importante, non? Claro, a presa é a máis... É a principal, desde que sale do banzao. E depois está o rego paralelo. Eso É é. donde sale o aguadeiro, é donde corta a Brancia. A presa é esta. Eso. Vela. E despois isto é a Brancia que se vai facendo cos restos que van aparecendo todo o ano, que son as polas, os terrós, O que hai que limpar dos regos vai do da presa. Que sácase para aí para que entonces cando veña auga pasa suficiente para chegar á punta. Que non chega a ralvar, digamos. Todo ese traballo de mantemento durante todo o inverno. Sí, durante todo o inverno, outono, parte do bravo, cando queres regar hai que restaurar sempre. Non, porque conta as horas que metes aí, porque tiñas unha azada que vin toda gastada. Sí, hai varias así gastadas. E iso que o gastabas en canto... Sí, a base de ir, ao mellor unha campaña ou dúas vaise. Vaise a azada xa. Sí. Sí, porque está petando en duro, algunha vez é terra, pero outras veces son areas, pedra. Mira, os picadeiros que antes os picaches cando estaban no... Sí. As sisas ou picadeiros son os que salen do rego hacia o Prado. Digamos que é unha parte alta, donde non daría ralvado a auga e sacaríase con esas sisas. Como o peixe. As espiñas do peixe, non? Sí. O rego vai ser polo mesmo sitio? Ou cambia? Non, o rego non suele cambiar. Xa está... Así o único que pode mellor sacarse máis sisas ou non, dependendo que altura teña. A xanza que veis aí, que non se ve moi ben ali, é a comporta esa que veíais que sí que se oía ben no vídeo, que era de madeira. Sí, constituíse con unha tabla de madeira, unha pedra, algo que sea máis poderoso que a auga, para que se manteña ali. E que fai? A xanza que cometido ten? É sacar a auga que precisas para ese augadeiro. Pero alguna pasa, non? Ten que pasar. Sí, ten que pasar, dependendo... A que pasa e a que vai por rego, eso tamén... Dependendo da auga que haxa, pois regará un regato ou dous ou todos. Dependendo, e a xanza será máis pequena ou máis grande, dependendo da auga que vai a pasar. E o pozo que vemos aí, eso sí que o vamos a ver á tarde, o pozo, non? Sí, non, o pozo sí se volver para atrás, pero vai, tampouco non está lejos. Vale, bueno, se non o vemos, pero explícalles que é o pozo.
O pozo máis ben é onde hai prados máis secanos, digamos que é o mellor no verão seca, ou queda moi pouquiña, entonces a pouquiña auga non rega. Entonces acumúlase nun pozo que eran feitos de terra e de alguna pedra, e despois pois, en 12 ou 24 horas, cando se enche, soltas e regará un trozo máis grande. E para abrilo tedes como un tapón abaixo, non? Sí, un tapón con un pau posto para non meterse nel desde a brancia do pozo, tiraslle do pau e xa sale a auga. E iso se chama así, pau? Sí, pau, sí. Tapón, vaya. Eses pozos están, hai nos máis grandes, son máis pequenos, pero están por toda a montaña. Sí, eso hai moitos. Era para conseguir unha pequena produción adicional no brao. No brao, nos secos, onde apenas queda agua, que apenas esa agua se vai sola, non fai apenas nada. Entonces aí sí, acumúlase neses pozos e... Vamos a ver as conclusións. Tú que pensas de toda esta, porque tantas horas traballar, tantos angazos ou rodos gastar, eso para que? Por que o faz? Bueno, fago primeiro porque gústame, vivino sempre e aparte pois vexo que tamén é rentable. É rentable porque o que regas, o que preparas aí non ten necesidade de botar ningún outro abono nin de nada. Entonces, digamos, o meu sudor polo cambio do abono. Pero lembrate unha cousa, perdona que interveña, é que na reunión de pastos que hubo, que Loi marchou a pastoriza, todo hai que decirlo, non veo a ver os teus prados, pois resulta que sorprendía a xente da Sociedade de Pastos que non se abonaba, e non o creían. Pois non se abona. Esa vizosidade da erva... Iso fai a auga, por eso, cando esas temperaturas tan malas se está regando, ese terreno está protegéndose da maleza, dese frío tan malo que vai a vir. E tamén se arrastraba algunha... por donde iban os carreiros das vacas. Sí, e tamén suele ser porque suele estar nas zonas boas, nas zonas baixas ao lado dos cauces dos ríos, por eso se aproveita con esas presas que salen dos ríos. E por que non hai que abonar? Porque non é necesidade de abonar, non... Sempre cal é a explicación? Primeiro, a auga pasa por zonas calcarias. Claro, a auga xa é boa. Claro. E nas zonas calcarias vai arrastrando a auga a mineralización. Sí. A ver, isto ten moita ciencia, moita sabiduría. Como sabedes, nas turbeiras, escoito, por favor, nas zonas húmedas, no momento en que ti tes a auga encharcando o terreo, o que fai que a materia orgánica se acumula. Cando na primavera quitas a auga e ven o calor, se mineraliza. E aquí, bueno, hai xente que sabe máis que a min, se non, corríxeme, pero leíno de Portugal e do arte da irrigación, daquele holandés, que decía que isto de non abonar, que podía ser derivado da mineralización da materia orgánica, que é como se fervera, cando lle quitas a auga, entra oxígeno, porque están moi ben estructurados, como vimos, como está máis uniforme. Queima esa materia orgánica e fai que se mineralice e desto dá o valor e os nutrientes que necesita o pasto. Aparte de que unha das cousas que eu me sorprendía e que ainda non entendí ben é que había uns mananciais que eran os bos. Sí, hai os mellores cautos. E iso era pola cantidade de auga ou pola valor... Polo valor que ten que traer a auga, de onde nace, de onde... Porque abona. Abona. Ten outro tipo de minerales. Ou minerales, sí. Eso sí... Os grandes ríos galegos, os do Río Miño, nacen en terrenos calcáreos. Lóuzara, o Navia, o Eu nace en río xa. E o Miño, o sea, tanto a fonte Miñá como as fontes de Barxa, como o que hai en Beira que lle chaman as... Bueno, non me sale agora, son zonas cársticas.
Entonces, claro, son augas que salen enriquecidas. Non temos datos de cal é a... Non sei que saliu aquí en Louzarela, pero aquí no Pacital se fixeran análisis. O que pasa é que, a pesar de ser zonas calizas, as partes altas son ácidas, porque están moi lavadas. Pero as partes máis baixas onde nacen os ríos, aí sí que xa quer dicir, teñen un pH mellor. E despois hai outra cousa, que o tema dos abonos neste momento é unha auténtica locura. Quero dicir, estamos abonando por rutina. Unhas veces é necesario, outras non. Depende dos sitios, pero sobre todo están funcionando coa rutina. Os máis intensivos son os máis rutinarios, hai que lle botar porque senón non dá. Porque sí. E non é certo, o sea, tú tens que sabelo, hai análisis, e dice, pois, ou se necesita ou non. É o que pasa, por exemplo, no Pazo en Carballedo, como se chama o Pazo de Cartelos. De Cartelos, que hai auténticos problemas para baixar o fósforo. Bueno, deixa seguir falando que é o protagonista, non somos outros. Mira, e outros valores culturais, porque me explicabas que había muiños. Sí. Vamos a ver toda. Sí, son muiños que están ao cauce dos ríos onde uns os usaban para moer para o ganado, que só valían para o ganado, e outros que valían tamén para consumo de para moer o trigo e para facer o propio pan para comelo. Ahora funcionan esas? Ahora non funciona. Foron parando e non están... Sí, tampouco, porque agora como está todo tan precintado, tamén a verdade é tanto. Os prados estes de rega, fundamentalmente, son para pastoreo? Sí, pola zona polo pendientes, entonces aproveitanse, sí, eu acordo-me a recoller ervas e canelas, un corte de erva. Daban unha primavera, no mes de marzo, abril, despois la sega en julio, e despois no outono outro corte, para facer adentro. A raíz do que di Santi, explícalles como se pagaban os alugueres, canto se pagaba por... Pois hai ao mellor 30 anos que se pagaba máis que se pagan hoxe, ao mellor por 40 áreas ou así, igual o que era só o pacido de primavera, 15.000 pesetas. Para 7 vacas, que lles podía dar 7 días, mirá como salía. Pero eso pasaba porque o que nos solía facer eran os que tiñan prados de rego e ao mellor tiñan 7, 10 vacas e sobraballes nesa época. E os da montaña, os de arriba, non tiñan prados de regadío. Entonces tiñan que baixar á zona de... Podo decir algo? Sí, sí. Mira, unha cousa é que eu o que entendín é que aquí, gracias a este sistema, podías ter un mes antes que calquer outro si non vera o prado de rega, porque salía a erva, xa tiña erva un mes antes. Sí, é verdad. E, bueno, unha das cousas de estar tan preto das nascentes, dos mananciais, é que a auga tiña unha temperatura que permitía tamén facer, a parte das sales que leva, de evitar que ese calor, non? Que levaba en comparación ca temperatura... A temperatura ambiente. E según iba baixando xa, a auga xa iba resfriando e eso xa tiña menos capacidade de regular, o prado tiña menor valor cando estaba moi lonxe do manancial. No, porque... Se valoraba máis os prados que están na nacente... No, porque suelen, digamos, as fontes sigue habendo máis. Que hai máis fontes. Sigue habendo un pouco máis, pois volve a perder outro. Donde hai outro vagante que haxa rego, a auga pois volve a ver con outras fontes distintas, digamos. Pero había eso de un mes antes, era importantísimo aquí, non? Sí, claro, era o que dixen antes polo tema ese de que producen antes. E os outros prados estaban queimados. Claro, bueno, prados o que son na zona alta xa non é de prado, son prados artificiales, con abonos, con químicas, con... Quero facer unha aclaración sobre isto. Nos, cando actuamos no comunal, pois, claro, é cando se produce un cambio en que se mecaniza a recollida.
porque queda menos xente, Sí, porque sí, hai tractores e recollidas. Entón é cando se piden o de arriba, o comunal, porque aí pode ser mecanizado. Sí. E nosotros non se pode. Sí, pero eso... Porque claro, cando era coa gadaña a mala, facendo tudo a mal, pois, que máis tiña? Home, era un pouco máis incómodo, pero era igual. Pero claro, desde que se mecaniza, por eso a necesidade de recuperar todas estas zonas Sí, máis ou menos planas. pero aí pasa tamén que non todos estamos con o mismo acceso a chegar a ter un monte comunal, un pastizal. Todo isto que levo construído non se construiu con ningún monte comunal. Claro. Construído todo a base de prados, de facer campos a isto a mano. Vaya. Que che iba a decir? Creo que hai unha pregunta ali. Hai unha pregunta, perdón. É que non... Aquí. Sí. Dime. No, eu quería falar de que lle daba 3 cortes. Non se oye E ben. agora Dime. Berra. falou de que lle daba 3 cortes Sí. de erva. E eu pregunto, os cortes de erva son feitos, como dicía Eloi, coa gadaña? No, son adente hoxe, digamos, para facer. Hoxe todo, claro, Entón, eso sirven para facer. para facer. Se non hoxe sería, hoxe eu non ando recollendo erva ca gadaña como Nos, antes, claro, se non... onde vivo eu, non servían para que puderan facer as vacas neles. Entón, foi por eso polo que se abandonaron, porque tan só se podían segar ca gadaña. E outra pregunta, só estás ti para dispoñer desa auga, non? No, é comunitaria, é de todos. É que no noso pobo aquendábase. Sí, igual que aquí. Sí, igual que aquí. Entonces, nesas horas é cando nós vamos a abrir, nós chamamos de botainas, Sí, no. e pechalas, abrilas ou pechalas, dependendo da hora que nos toque Sí. da saída do povo. Pero están sempre de regadío, están permanentemente, durante todo o ano son de regadío. Eran, que agora están abandonados polo que dixo, non todos, están as silvas máis ben, polo que dixo Eloi. No primeiro momento, cando se fixera a concentración, todo o mundo quería aqueles prados, porque eran os que daban de verdad o sustento para os animais que tiñan en todas as casas. Pero rapidamente, pois, aqueles que lles deixaron os prados, porque tiñan máis propiedade neses lugares, dixeron, para que pedimos nos aí se agora os que non teñen están dándolles outra viabilidade aos que antes eran de secano. Sí. E iso foi o que provocou a pérdida dos prados de regadío pola zona de Río Torto. Non do Orrea, Explícalles como son as quendas e as vecinas. Sí, aquí chamámosles beceiras. Beceiras. Sí, beceiras. Sí. Esa pregunta... Bueno, nós chamábamos de esbarrancado, Pero entonces podíanse gadañar Sí. e non se tiñan as vacas. Mas non é que non se tuveran, tiñanse, pero facían unha cosa. Vale. E eso provocaba caos fora polos No, é que eu son un pouco frustrado de regadías. Sí, claro. Pero antes de que deran as silvas podían pastar as vacas e regalo. A ver, José Jesús, explica... A ver... O que me dices de que si non valen para... Si me dices que non valen para pastorear e que valen para gadañar, tampouco non o vexo moi claro. Porque os meus sería un caso parecido. Para aproveitalos antes era con gadaña e para recoller eso. Pois agora réganse, aproveitanse para facer adente e réganse e teñen esa utilidade antes de tela de silvas. A silva sería o último caso de todo, porque o prado, claro, o prado de regadío, mas o prado pendiente non vale para leválas nunha primavera como houve este ano, pois teis que estas teras non as podes levar. Agora, cando ven bon tempo, pois elas pasarán cada metro, farán un sendeiro e ten como unha plataforma
Facen para lá e para cá, e así que se pode aproveitar e se pode regar. Bueno, algo máis que... Moi ben. Bueno, vamos, toda a tarde vai estar con nós, así que lle podemos preguntar o que queirades. Eu sí que quero que hai xente aquí da administración e creo que debían desde as administracións, e creo que vamos a ter a Marcos que ao mellor nos di algo aquí, que apoyen este tipo de manexo, non? Creo que nosotros intentamos algunha vez contactar con algunha administración e non foi posible, non? Creo que merecen esta xente todo o traballo que están pasando, toda a paisaxe que vais a ver esta tarde, que están modelando e que sempre é algo da montaña, propio da montaña, que non se dá en outros sitios, bueno, en zonas deste tipo, non? Entonces, sí que a Sociedade de Pastos vai a trasladar isto a nosa pequena influencia que podamos ter para que haxa dentro das líneas da Consellería unha axuda aos poucos que quedan aquí e que merecen todo, non? E nada, ahora vamos ao café e hai ali unha pregunta. Está aquí todavía non fai falta que está a comida, non? Ah, no. Esa é a irmá de Jesús. No. Bueno, vale, pues ahora tomamos un café, media hora y volvemos. Vale.